A Xunta xa anunciou os nomes dos galardoados coas medallas Castelao 2026, un dos máximos recoñecementos da comunidade. A gala de entrega será este domingo, 28 de xuño, en Santiago de Compostela. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, xa anunciou os que serán os 5 distinguidos coas medallas Castelao 2026 tras a aprobación no Consello este pasado luns. A distinción recoñece este ano a Fundación Andrea polo seu traballo durante 2 décadas acompañando familias con nenos con enfermidades graves ou de longa duración. No ámbito cultural, o galardoado é o trompetista Esteban Batallán Cons, con ampla traxectoria en orquestras internacionais. Na ciencia, a medalla recae en Marca Peáns Garrido, destacada investigadora no ámbito da física de partículas. No deporte, o recoñecemento é para o atleta Adrián Ben Montenegro, finalista olímpico e campeón europeo en pista cuberta. E completa a lista empresaria María Barallobre Tomé, pola súa traxectoria ao fronte dos restaurantes La Penela e pola expansión da súa proposta gastronómica dentro e fora de Galicia. A gala de entrega celebrarase como cada ano o 28 de xuño en Santiago de Compostela, nunha edición que poñerá en valor a cultura, a ciencia, o deporte e a solidariedade de Galicia a través das medallas Castelao 2026.